Somos un grupo de mulleres que necesitamos traballar para vivir. E temos o privilegio de ter o posto de traballo a 100 metros da casa. Chamome Vitoria, empecé a traballar no Serrido aos 9 anos e jubileime aos 63. En ese medio aprendín a atar, traballei nunha depuradora polas tardes, viñamos ao Serrido de noite, caseime, tuvemos 4 fillos, crieinos aquí e viñamos a mañán a seca, á tarde aprendíamos a atar, porque se meu pai tiña un barquiño para andar polas rías, vieiras e así, e necesitaba alguén que lle atar as redes. Se non tiña que pagar unha muller, entón as mulleres enseñábanos a atar, xa para forrar eses cartos. E despois ás noites íbamos á escuela, que nos poñía a mesma profe que a daba todo o día, para poder sacar o certificado de estudios primarios. Eu ainda teño un diploma ali que teño un orgullo que parece que me tocou aquí, un pasto tío. Miña nai dicíame que había que ir á escueliña e saber as 4 reglas para que nadie te roube no teu traballo. Saber sumar, multiplicar, restar e dividir. Miña nai non sabía ler nin escribir. Moitas son as veces que nos referimos aos nosos devanceiros como analfabetos, porque non tiveron a oportunidade de ir á escola e aprender a ler ou escribir. Porén, moitos deles e delas ensináronos a amar Galicia e a emprender nela. É xusto este cualificativo? Aunque son Vitoria Ouviña, todo o mundo me conoce por Vitoria Laranja, son as laranjas de Santo Tomé, eran conocidas porque eran 9 mulleres, 9 irmáns e 9 mulleres. Entón todos viviron no mar. Iban á aldea a vender o peixe, eran mariscadoras e tal. Eu fui mariscadora, a nai, o sea, a miña abuela foi mariscadora, a nai de miña nai, e teño unha filla que é mariscadora. Cando me jubilei, a miña filla levaba 6 meses no mar. E estou orgullosísima de que conseguín inculcarlle a alguén o meu amor polo mar. Eso para min échame de orgullo cando me di a miña filla como onte: mamá, levamos tantos kilos de marisco e eu xa ganei tanto. Ai, miña feitiña que ven, que tempos aqueles. Eso para min é o todo. Eu empecé no mar a mariscar aos 9 anos. E jubileime con 63, o sea que botei no mar 54 anos. Nas depuradoras, que son as que depuran o marisco, tamén ali, atando redes, relacionado co mundo do mar, 54 anos. Tira hacia atrás e calca. Non, ponte máis dereito, ponte máis dereito. E vai facendo así, pequenas sacudidas, para que se che vaya enterrando e che vaya entrando así, así. Pero arrastra hacia atrás, pouquinho a pouco, máis dereito. E vai facendo así, para que se che vaya sacudindo. Eso es, así. Mete na agua, para que che vaya salindo a area. Eso es. Moi ben. Vale. Agora vai te eligindo, mira, tes unha babosa, unha japónica, outra japónica, unha fina. Vela, esta está morta. Mira, outra japónica. Sigue revolvendo aí que tes máis. Foi unha muller como a min, o mar é o todo. Porque criei-me no mar,
traballei no mar, axudei ao meu home a ganar cartos para comer no mar, tanto el como eu. Jubileime no mar e sigo vindo, despois de jubilada xa 5 anos, ou 6, sigo vindo ao mar porque casi todos os días veño a camiñar e nunca vou por outros sitios. Sempre veño parar a onde están as miñas compañeiras cando van para a terra, cando baixan, cando pesan. Eu sempre estou metida aí no medio da terra. Juan me di, a ver cando te perdo de vista, cando morra. Porque mentres poida, o mar dame vida, dame alegría. Dame, cando hai unha desgracia, moita tristeza, como cando pasou hai 2 anos aquí en Cambados, e vin a torre a berrar co mar. E como é posible que nos des de comer, e que nos axudes, e que seas tan bonito, e que non o fajas pasar tan caro. E cando na miña casa, eso é unha gran verdad como un piano, éramos o meu home, estamos ahora os 2 solos, e cando estou cabreada ou cando estou deprimida, cando do mal humor, o meu home dime, mira, vaite para a torre, bátete un pouco alá, e cando esteas tranquila ves de volta. Así que fíjate o que é para min o mar. É o todo. Pasei unha infancia, moito traballo, desde pequeniña, aunque para min, para nós, todas as mulleres do barrio, en aquel momento era normal. A ti dixeche tú a nai hai que ir para o Serrido, e ti viñas, así que se viña tú nai. Estabas na escola, había unha seca grande, dixía a miña nai, deixame vir a miña que me fai falta. Era unha seca grande, enseñoume a apañar os espadíns, ou as navallas, enseñoume a apañar as ameixas, pasei moito friño neste mar, porque cando nun día como a hoxe doían as mans e querías coller as ameixas e che quedaban os dediños así con tal, dixíame, mamá, non son capaz de coller as ameixas, teño frío, abrázate fuerte, miña meniña, abrázate fuerte. E sacudía os brazos, e o frío pasábache. E se estabas a traballar en seco no mes de marzo, fíjate que recuerdos teño eu, que veo agora o pensamento, non había botas, como hai hoxe, todo tipo de cousas para poñer. E traía unhas botas vellas de meu pai, e no mes de marzo xa había a veda. E viñan os mariñeiros a correr, e se ibas de botas non podías correr. Eu era unha rapaza. E era no mes de marzo, nas areas gordas que hai arriba ao pé do río, e doíame tantos pés que non era capaz de andar, dixía a miña nai, mexa e quenta os pés. Mexaba na area e poñía os pesiños encima, quentaba os así, e agora corre, que ven aí o mariñeiro para correr. Mira, na historia de Cambados xa hai papelas que din que no siglo XV xa baixaban aquí 3 ou 4 mil personas a coller o berbericho no mes de outubro. Imagínate no siglo XV como sería daquela apañar o berbericho. Pero na miña época, na que eu acordín, que me contaba a miña nai, de miña abuela, de miñas tías, que viñan a mariscar todas, eran 9 irmáns, miña nai, e todas viñan a mariscar, todas mulleres. E dicía que a muller non pode esperar a que veña o home do mar con 20 pesos, como decían elas, para poder comer. Se traía peixe, comían, e se non traía peixe, que facía a muller cos fillos? Entonces ela garantizaba a comida dese día vindo a traballar. Se podía vender e ganaba 5 pesos, pois con esos 5 pesos se garantizaba a comida do día. Se o home non traía nada, ela traía berberichos do Serrido. E con esos berberichos, é algo que compraba cos 5 pesos que levaba, ou 7 ou 9, ou co que fora, ela garantizaba a comida dese día. O que viña do home, que xa quedaba para o día seguinte. Salábanse os xurelos, salábanse as sardiñas, secábanse ao sol. Todo eso facía a muller para garantizar a comida do seu fillo. Non podía quedarse na casa sentada a que o home lle trouxera o peixe e máis os cartos. E eu que fago na casa? Teño que manter os meus fillos, teño que colaborar. Era o que se chamaba antes unha economía de subsistencia, para garantizar a comida dos fillos. Somos o grupo de mulleres que necesitamos traballar para vivir. E temos o privilegio de ter o posto de traballo a 100 metros da casa. E iso foi gracias a un grupo de mulleres emprendedoras que quixeron luchar e seguir vivindo aquí, porque ou emigrábamos ou coidábamos o noso. Entón chegamos á conclusión de que se coidamos o noso danos para vivir. Eu que non quería era emigrar. Eu viví a emigración do meu pai e vin tantas lágrimas nos ollos de miña nai que dixo, eu non vou emigrar nunca. Eu vou vivir do meu. Aunque me enfrente as demais compañeiras co tempo van a reconocer
que tivemos razón. E hoxe ves aquí, e ves cariñas que nunca as vistes na playa, nin cando eran pequenas, nin as pais, nin as nais viñeron á playa, e hoxe están aquí a traballar. Escoitándote, recórdasme a emprendedora máis grande que coñecín e coñezo e que me ensinou a reinventarme continuamente, miña nai. Grazas a todas esas mulleres que tiraron do carro para que hoxe a nós nos sexa máis doado emprender desde aquí. Miña nai era como o sargento Richard. Dicía que era blanco e nin Dios lle daba volta. Pero era a cousa máis cariñosa que existe no mundo. Miña nai sempre me dixo que o home hai que mimalo, hai que coidalo e respetalo porque vai ao mar e nunca sabes se vai a vir de volta ou non. Porque antes había moitos naufragios. Hoxe en día é unha bicoca ir ao mar en estes sitios por aquí. Pero miña nai, cando marchou, meu pai era unha rapaciña de 5 ou 6 anos, sintinos levantar, e meu pai colleu un saco grande que era o que tiñan na marina, un saco de lona blanco, e deunos un bico a todos, e miña nai non nos deixou salir para fora. En ese momento, saleu vela con el, e eu salín á ventana, unha ventana pequena que tiñamos así nun lado, e vin pasar a meu pai e a señor Pepito, un veciño, os dous co saco ao lombo, e as mulleres veciñas, todos que había alrededor chorando, na porta, despedindos, porque daquela iban hasta Villa García, a coller un tren que os levaba para San Sebastián, que iban para o Bacalau. E sempre vin esas lágrimas nos ollos de miña nai non sabía nin escribir. E cada vez que meu pai mandaba unha carta, daba mal ler a min. E eu choraba porque vía chorar a miña nai, pero non entendía o significado destas lágrimas. Despois, cos anos, dime conta que era a tristeza de que estaba separado do seu home, e ela tiña que traballar, e nós de pequeniños tivemos que traballar todos. E esas lágrimas nos ollos de miña nai nunca se me olvidaron, por eso, cando foi o momento de facer a agrupación, dixo, teño que quedar aquí, eu non quero chorar, ver chorar aos meus fillos, porque eu teño que emigrar. Gracias a Dios, hoxe sacamos avante, aquí hai 216 ou 215 postos de traballo, hai unha lista de espera para traballar, teño unha filla que traballa como mariscadora, que son para min foi un logro maravilloso, porque dos 4 fillos ningún quería ir ao mar, o fillo máis vello non quixo, as outras tampouco, pero houve unha que dixo, vou ir ao mar con meu pai. Foi ao mar co pai e hoxe é mariscadora. Esas lágrimas de miña nai, hoxe son de alegría de saber que eu conseguín, gracias a ese esforzo que fixemos ese grupo de mulleres no 1998 ou 97, hoxe conseguimos esas lágrimas, hoxe danme coraje. Danme a alegría porque me animou a luchar a non ser emigrante. Eso que foi o que me enseñou miña nai a luchar. Que a muller ten que ganar o seu pan, ten que ganar os dos seus fillos e axudar ao home, pero nunca sumisa. Entendesme o que che quero dicir? Luchadora, pero non sumisa. Con educación e con respeto, dixíame ela sempre. Outra cousa que me dicía miña nai era, dicíame, cando o home che marche para o mar, nunca deixes que vaya enfadado contigo, ou que ti con el. Porque esa mirada que tiñe deixes cando marcha vai ser o que recorde se ten a desgracia de sufrir no mar, unha desgracia, que se acorde da túa sonrisa, non da túa mala hostia cando sales para fora ou despedistes de mala maneira. Eu seguín esa costumbre de despedir ao meu home na porta, sempre, levantaba ás 5 da mañá, ás 4, ás 3, eu ia despedir ao meu home á porta. Hasta que me jubilei, que jubilámonos os dous no mesmo ano, e ainda foi un ano máis ao mar, e dixeme, non me faz o desayuno? Veña, agora xa estou jubilada, ahora vai ti. O meu barrio sigue estando un pouco máis, digamos, máis limpio, hai agua, pero somos a mesma familia de xente, que é un barrio que se sigue conservando con máis de 200 anos. Son as mesmas callejuelas, hai os mesmos puntos de luz, agora máis a menudo, daquela cortábase. Non hai tantos rapaces xogando pola calle como había antes, pero o meu barrio é, tives de calquera parte de España, ou de Galicia,
e meteste no meu barrio, sabes que é un barrio mariñeiro. Paseino con un mariñeiro, que tamén anda no mar desde os 14 anos. E agora, se me acompañades, vamos á casa, porque lle dixen que encendera a cociña de ferro que puxera un pulpo ao lume, a ver se me fixo caso. Porque os homes, a ver, mentre andan no mar, están no mundo deles. E unha vez que estás na casa, se o deixas, vou tomar a chiquita, vou fumar o petillo, veño agora, vou hasta o muelle, pero hai que arrimar a espaldiña aquí, que eu non son unha tua criada. Eu xe dixen, mira, eu vou ir ao Sarrido, con Rubén, a ver se encende a cociñinha de ferro, e pos o pulpo ao lume para comer quentiño. Vamos alá. Canta fuxida de loitadores se evitaría se todos vísemos ou interpretásemos as vaguas da emigración como ti o fixeches. Que saibas que me sentía en débeda coas nosas do mar, porque a min criáronme as nosas da terra e teño que recoñecer que sempre as tiven máis presentes. Espero, con este capítulo, devolver un pouquiño do moito que levo desta xornada cunha mariscadora como a ti. Bueno, vou botar o pulpo ao lume. Para. Vou coller ele. Que vas facer? A botar o pulpo que está agua quente. Que lle faço ao pulpo aí? Para botarlo así para metelo dentro. Pero desde cando se colle o pulpo por un raxo para coser, meu reixiño? Hai que collelo pola cabeza, amigo. E despois a cabeza tírala. Ti colle o pulpo pola cabeza, reixiño. Non me fagas falar. Que ben estaba eu, me cago na conda. Xa sei que sí, pero ti colle o pulpo pola cabeza, se non espelexache, colle o pulpo pola cabeza. Fíjate por mí. Así, eso é. E agora non pingues por aí. Ai, que estaba mellor alá no Sarrido, cando que estou aquí, que me poño mala sangre. Anda, que bota o pulpo dunha vez. É unha da tarde andamos a comida sin poñer ao lume. Este faixe seguir. Que andas a buscar? Donde metes as patatas? Con que as lavas? Si non Lavo as ali no fregadeiro, onde vou a lavar? No fregadeiro, ai, Dios me dé aquela cousa. Dios me dé aquela cousa. O día que che falte eu e mala gana de fumar, morres asos. Anda, veña. Arre, carallo, quedo libre. Quedas libre, quedas só. Arre, carallo. Non me caio esa breva. Non, non te preocupes, que hasta os 90 ainda che queda moito. Vela. Hasta os 90 ainda che queda moito que aturar, sí. Sí, mellor sí. Xa sabes que o meu contrato é hasta os 90. Ai, Dios me dé paciência contigo. És moito para a cabeza. É un carro para levala. A miña solución para os problemas sería que se foras mudo. Se foras mudo, viñas primeiro de terceiro para cá. Joder! Entón estábamos en paz, pero non moita lengua. Pa un día que estou fora da casa, a comida sin facer. Ai. Todo santo día daño que che pejo, posme a cabeza como un tambor. Xa te vexo, xa. Bueno, eu empecé ao mar aos 12 anos. Cando acabín a escuela, daquela sacábase o certificado de estudos primarios, que era o que había, e saquino aos 11 anos ou así. E como ainda era, parecíalle moi cedo ainda para ir ao mar a miña nai, pois dixo, deixa de ir á escuela. E seguín andando á escuela. Fun pa Mili, viñe da Mili ainda fun con el, e despois foi cando fun a navegar, e botín pouco tempo. Fun con idea de ir para facer un barco, e así foi. No mar estuve en 50 e tantos, porque eu ainda me jubilín agora con 68, casi 69 anos. Porque jubilíme para depois dime de alta. Que me aquelaban e anduve ao mar hasta hai 2 anos. Fixo en noviembre, a finales de noviembre, fixo 2 anos que deixei de andar ao mar. Bueno, pois eu o mar foi a miña ilusión toda a miña vida. E cando, antes de marchar para Mili, foi cando conocín a miña paisa, que, bueno, conocir xa conocía porque somos veciños, son. Hai 200 metros, ainda non, da miña casa a dela, 100 e pico de metros.
xa conocía, pero donde empezamos a relacionarnos, pois, foi antes de ir para a Mili, e despois xa se pegou tanto a min que non me deixou nin a tiro. Quen se pegou? Quen? Non dixes que non. Levamos 47 anos casados. Menos 5 cando vemos a gata. E tal, Son moitos anos. Bueno, é un pouquinho funcona, pero bueno. Pero é boa rapaz, é moi boa rapaz. Porque ao meu lado é unha rapaz. Oíste? É un pouquinho funcona, por eso este puxo cada vez máis xordo para poder seguir xuntos un pouco máis, se non íbamos na carallo contigo. É boa, é por moito, fíxome feliz, tuvemos 4 fillos, temos 4 fillos, e tamén son unhas criaturas cojonudas, ela supo leválos daquela maneira, porque máis que a min foi ela a que tratou cos criaturas, porque era pouco paraba, moi pouco paraba na casa, pero bueno, aí saliron boas, e moitas veces, inda que nos leves tanto, se che salen boas, non tens problema. Ahora que por moito que queres, se che salen malos, tal, ela pois sempre me apoiou, nunca tuvemos grandes problemas, e bueno, dou as gracias por eso, que me fixo moi feliz. Ese merece un premio. Queroche. Este reixiño moito para a cabeza. Que bonito é vervos así de enamorados despois de tantos anos. O que non sabía é que as patacas da costa tiñan patas. Mira ti. Entrei no mar aterecendo coa friaxe e rematei tremendo co teu legado e co das mulleres que te acompañaron nesa loita. Algún día contarei aos meus fillos e netos que unha señora chamada Victoria me aprendeu a mariscar. Grazas pola mestría da túa nai. Grazas por me ensinares tanto e tan ben. Grazas por me facer sentir as distintas caras do mar. Grazas por me faceres ver que o dito que di que o galego non pide, emigra, non sempre é certo. Grazas por me ensinares que cando me doian os pés mexe por eles, que iso non quere dicir que mexen por min e diga que chove. Déixame rematar este capítulo con 2 preguntas, querida Victoria. Ti, ti que estás vendo este capítulo, cantas veces ao día te abrazas? Cantos días marchas enfadado para a cama? Lembra, abrázate forte, miña meniña, abrázate forte. Deica logo a rieiros.